Ten dentes aí. E titulas, a mí non me comas. Así que hai que ter cuidado se algún vai salir mordido daqui hoxe. Empezamos? Sí. Bueno, isto era un rapaz que se chamaba Mateo. Mateo. Non se chama ningún de vos Mateo? Bueno, pois Mateo caía co sono. E antes de ir pa cama, deulle un bico de boas noites a súa nai, a tía Rosalía e ao Pimpín, que era o seu irmán pequeno, que chamábase Gustavo. O Pimpín era o mote que lle puxo el. A Rufo, o seu can, e despois arrastrando os pés, porque xa non podía moito con el, foi po seu cuarto. Non tiña forza ni para poñer o pixama. E abrazado o seu osiño, quedou dormido. Ahora, teño aquí uns macaquiños, e vamos polos aquí, facendo como quedou dormido, e todo. Preparei isto hoxe, puxen en cama e todo. Unha cama, unha cama, e o así, aí, máis ou menos, así. E quedaron dormidos aí. Era unha noite sin lúa. Alguén sabe ler os números? Sí? Bueno, pois fixen aquí un reloxo. Mirades aquí un reloxo. Mais ou menos, é casero, Que hora ten? Que hora? A unha. Pois o reloj deu a unha. De pronto Mateo despertou asustado. Escoitaba un ruido detrás da porta, onde estaban colgados os abrigos. Mirou cara alí, pero viu unha sombra. Abriu moitos ollos e sen pestanexar, a sombra transformouse nun monstro, mira. Un monstro, Aunque non ten brazos, pero é un monstro. Que sí? Sí? Non che dá medo? Vamos polo aí. Aquel horripilante achegábase dicindo en voz de ultratumba: son o monstro terrible vermello. Estou che vendo pelello. Non teño moita fame e voute comer. Non, a mí non me comas. Como meu osiño que está máis brandiño. O monstro terrible vermello non o pensou. Abriu a súa enorme boca e tragou no enteiro. E tragou o osiño, mira. Aí vai o monstro e o osiño. Bueno, colleu o monstro e tragou o osiño pa dentro. E despois, coa panza chea, marchou por onde viñera. Mateo chamou polo seu can. Tiña un can. E como se chamaba o can ese? Que dixemos ao principio. Non, pero como se chamaba o can? Rufo. En voz baixa, para non despertar o Pimpín e non enfadar a mamá: Rufo, queres dormir comigo? Mañá darei o xamón do meu bocadillo. O can meneou o rabo e subiu pa cama. Aquí temos o can. Aquí temos o can. Aquí. O can meneou o rabo e subiu pa cama. Rufo dormiu axiña, pero Mateo non lle quitaba ollos abrigos. Ahora vamos a mover a agulla do reloj. Que hora ten agora o reloj? As 2. Moi ben. As 2 da mañá outra vez chega o monstro e dice: son o monstro terrible vermello. Estou che vendo pelello. Teño moita fame e voute comer. Non, a mí non me comas. Como o meu can que está máis gordiño. O monstro terrible vermello non o pensou. E colleu e que fixo o monstro outra vez? Comeu o can outra vez, mira. Pola boca grande, entrou o can. Aí vai. E o can desapareceu. E despois arrotou e fixo. Como fai cando arrota unha persoa? O monstro fixo iso. E a panza chea marchou por onde viñera. Morto de medo, marchou e chamou polo Pimpín.
que se llama na cama do lado. Gus dixo moi baixo: queres dormir comigo? Mañán xogarei contigo, todo o día. A Gustavo encantáballe presumir de irmán maior, e sen perder o segundo cambiou de cama. E Mateo seguía vixiando os abrigos. E o reloxo daba, agora vamos a cambiar outra vez. Outra vez. Que hora ten agora? As que? As 3. E que pasou as 3? Chegou o monstro vermello outra vez e dicía: estou che vendo pelello, teño moita fame, voute comer. Non, a mí non me comas, como meu irmán que está máis rico. E agora aparece o irmán pequeno. Este é o irmán pequeno. Outro boneco mío. O monstro terrible vermello non o pensou. Abriu a súa enorme boca e tragou outro máis pola boca do monstro. Ala, entraron todos para ir para dentro. Despois arrotou. Como fixo outra vez? Uau! E pa panza chea marchou por onde viñera. Sen deixar de tremer, Mateo chamou pola tía Rosalía, que roncaba na habitación do lado. Tía, tía, queres dormir comigo? Prometo que mañá te deixaré ler tranquila. A tía Rosalía non sentiu nada porque dormía como unha pedra. Dormida, chegou á habitación e dormida meteuse na cama do sobrinho. Agora buscamos a tía. Ai, quería lavar. Que? Quería lavar. Este é a tía. Mateo non deixaba de mirar os abrigos. Se volvía a aparecer. Era capaz de tirarle un zapato. Ahora que hora é? É que pasou as 4. Que chegou o monstro. É que dixo o monstro. Non, estou che vendo pelello. Teño moita fame e voute comer. Non, a mí non me comas. Como a miña tía, que como sempre está comendo lametadas e está máis doce. O monstro terrible vermello non o pensou. E que fixo? A comeu. Meteu a tía pola boca para dentro outra vez. Miña nai querida. Uau, como é isso? Despois, que fixo o monstro? Arrotou, e fixo uau, e pa panza chea marchou por onde viñera. Mateo estaba asustado, tiña moitísimo sono e comenzaba a estar fan. Coa voz entrecortada berrou: mamá! Que che pasa, Mateo? Teño medo, mamá. Detrás da porta hai un monstro vermello que me quere comer. Acauga, Mateo, quedarei contigo, pero os monstros non existen, dixo súa nai deitándose ao seu carón. A nai de Mateo dormiu nun tris, e el seguía sen pegar ollo. E o reloxo daba as... As 5, así me gusta. Son o monstro terrible vermello. Estou che vendo pelello e teño moita fame. E voute comer. E contestou: non, outra vez non, non e non. Berrou a pleno pulmón: a min non me comes. Por un momento Mateo quedou sen folgos, pero tomou aire e seguiu berrando moi enfadado. E a miña nai tampouco. Non che teño medo. E non es terrible, es un porcallón. Devólveme agora mesmo a toda a miña familia. E non te esquezas do meu osiño. E o monstro que fixo? Abriu a súa enorme boca e devolveulle a súa tía. Aí vai todo. Devolveulle a súa tía. E que máis? A que máis comeu o monstro? A un can? Entón ten que devolver o can? Aí vai o can. E que máis comeu? O seu irmanciño? Donde está o irmán? Caiu o irmán aí. Pois vamos a coller. Donde está o irmán? Aquí. É o osiño que antes entrou pa aquí. Aí. Pois devolveunos a todos. E chorando, a todo chorar desapareceu. O monstro desapareceu. Aí vai. Todos se abrazaron e felicitaron a Mateo por ser tan valente.
Matío nunca viu saír un monstro dos abrigos que colgaba detrás da porta, sobre todo porque desde aquel día empezou a guardalos no armario. E colorín colorado? Moi ben, que tal vos pareceu? Mal, non, Máis forte, non?